Antes de máis, quero agradecer a Cátedra Institucional do Camiño de Santiago e as peregrinacións e o seu director, o profesor Miguel Taín, a confianza depositada no presente proxecto. Durante o seu percurso procuramos o apoio documental incontornável para fixar e desenvolver as bases dun estudo que pretende ser completamente pioneiro, eh innovador sobre a proxeción literaria e espectacular da peregrinación rexa nos albores de 500 en Portugal. Nese sentido, Podemos afirmar que recuperamos un texto que ten permanecido, pois prácticamente silenciado ao longo do do tempo e que inclusive as poucas veces en que foi obxeto de referencia por parte da crítica tradicional, apareceu eh, mergullado nun mare magnum de dúbidas e de confusións sobre a identificación de personaxes que nel intervenen. Trátase dunha composición celebrativa do regreso da peregrinación a Compostela feita polo monarca D. Manuel I de Portugal en 1502, no cal se recollen as eufóricas demostracións de alegría con que a raíña, a súa segunda esposa, dona María de Aragón, filla dos reis católicos e toda a corte o acolleron a entrar na cidade de Lisboa. Foi o noso objetivo emprender unha abordaxe eh, contextualizada, pormenorizada e interdisciplinar, eh, literaria, histórica, social, axiográfica, dese texto eh, que encontramos recollido no Cancioneiro Xeral, primeira compilación poética editada en Portugal, e nese sentido cabe reivindicar o estatus fundacional destes versos, pois constituyen o primeiro registro poético relativo ao apóstolo Santiago impreso no país. A magna obra en que se incluen o Cancioneiro Xeral foi organizada por García de Resende e acabouse de imprimir na Lisboa de 1516. Reúne ata un total de 880 textos entroncando nunha liña con antecedentes máis ou menos afastados nos cancioneiros manuscritos galego-portugueses e con outros máis recentes nos cancioneiros castellanos, elaborados unhas décadas ou apenas algúns anos antes como o Cancioneiro General de Hernando del Castellano castillo. A reunión de tanto material considera García de Resende un traballo digno de grande honra, cousas que teñen tanta graça, tan doces para ouvir, termeía por de rasa, se xa nos dese imprimir, declara el de forma rimada. Na verdade, tal cancioneiro constitui un verdadeiro documento, monumento levantado sobre a vida palaciana un produto de mecenado rexo e instrumento propagandístico do poder central. Valor que fica ben visible precisamente no poema O xeto do nos estudo, onde se proxeta a imaxe dun rei peregrino, emprendedor e vitorioso, don Manuel, alcuñado significativamente como o venturoso, ou el afortunado na historiografía castellana, dadas as circunstancias imprevistas que o converteron en rei de Portugal, o accidental, o accidente mortal do seu primo, o herdeiro directo da coroa. Lembrase que García de Resende, no prólogo da colectánea, recrimina literalmente a natural condizón dos portugueses, denunciando con énfase que estes non perpetúen para a posterioridade as súas grandes accións mediante escrita. Reférese principalmente, está claro, ás empresas ultramarinas, mas tamén a outras eh, accións fe, y de virtude, de ciencia, de fé, de sentileza, tales como a festa provocada polo regreso da peregrinazón do monarca. Lembrese que a edición do cancioneiro coincide con efeito con construccións de grandes obras, eh, tamén outros ámbitos. Por exemplo, eh, arquitectónicamente coincide coa construción do Mosteiro dos Jerónimos ou da Torre de Belén. Conforme nos informa a epígrafe que os acompaña, os versos inspirados na festa pola peregrinación do rei Dom Manuel son da autoría de Pero de Sousa, Ribeiro, alcaide Mor de Pombal e membro do Consello do rei Dom Manuel e foron destinados ao canto, en forma de bilancete, cuxo mote diz «Alta, raíña, señora, Santiago, por nos hora», integrándose nun ambiente teatral, ou teatral ou preteatral. Metodolóxicamente cabe suliñar sobre todo a importancia do cotexo deste texto con obras historiográficas en prosa, o que, de maneira inexplicável, non se ten feito este momento nomeadamente coa crónica do rei Don Manuel, do humanista luso Damián de Gois, que tamén el peregrinaría a Compostela algúns anos despois, coa obra do erudito Xerónimo Sorio, bispo de Silves sobre os feitos de Don Manuel, ou con diferente documentación que nos revela ou nos confirma noticias sobre eh, o feito celebrado no Cancioneiro Xeral. Noticias relativas, por exemplo, a certos presentes realizados polo monarca, como unha moi luxosa lámpada de prata en forma de castelo para por diante do altar mor, da Catedral de Santiago, ocupándose de que eh, alumease sempre o templo, durante o día e durante a noite. Todos os resultados obtidos no proxecto serán expostos nunha monografía actualmente en fase final de preparación, con información biobibliográfica do autor e de varios poetas peregrinos, tamén colaboradores do Cancioneiro Xeral, que acompañaron o monarca na súa viaxe, entre outros, eh, don Pedro, bispo da Guarda, ou eh, don Fernando de Meneses, segundo marqués de Vila Real, a quen o monarca mesmo ordenaría finxir que era o propio rei para el pasar eh, por incógnito. Ademais, fixamos o texto en cuestión con criterios filolóxicos e analizámoslo formal e temáticamente, incidindo no seu perfil saco profano e reparando na súa integración nun singular momo e entremés. Entendas aquí os dous termos como relativos a unha representación, que neste caso contou coa imaxe do apóstolo sobre un carro ricamente ornamentado e que neste caso se liga tamén aos primordios do teatro portugués. Por outro lado, atendemos particularmente a súa localización no lugar de Santos, ou Seixa, onde se encontra o Pazo de Santos o Vello, a aveira do río Teixo, nunha das principais e máis velas entradas á cidade de Lisboa en 1502. Conservamos unha vela iluminura da época da autoría de Antonio de Holanda e Simón de Berni. O topónimo Lisboeta Santos, en termos históricos e xeográficos, remete concretamente para os santos mártires, os tres irmáns Verísimo, Máxima e Xulia, pois construíuse aquí unha ermida dedicada ao seu culto xa nos tempos de Afonso Enríquez, cuxa protección ficaría precisamente nas mans das comendadeiras da Orde de Santiago. A partir de tal circunstancia, pretendemos, con efeito, dar novas luces acerca das interrelacións entre os patrimonios materiais e materiais de Compostela e Lisboa, asociados ao apóstolo, así como fornecer novos contributos para un mapa xeo literario da peregrinación lusa. Na verdade, o Pazo de Santo Sobello, actualmente sede da Embaixada de Francia, foi unha das residencias privilexiadas da familia real portuguesa. Ademais, resulta especialmente significativo que, por exemplo, nela se estrease en 1510 o auto da fama do célebre dramaturgo Xil Vicente para celebrar éxitos e vitorias. Por último, non podemos deixar de referir nesta breve síntese o descubrimento ou da adaptación moderna e libre, sen rigor ou precisión cronolóxica e espacial, de versos do texto en cuestión nunha peza teatral do escritor Antonio Gala, composta para a Radiotelevisión Española no ano 1971, Cantar del Santiago para Todos en que, ao lado de outros elementos do imaginario portugués do camiño, ecoa o vilancete, Alta Raíña, Señora Santiago, por nos ora.